Hola. Hola, boas tardes a todos. Moitas grazas por estar aquí. Ao final, nesta tarde na que saí o sol, agradecese un montón a vosa presenza, sobre todo porque hoxe a verdade merece a pena escoitar este proxecto que traemos aquí a presentar, aínda que xa levamos uns días de rodaxe e traballo pola Mariña. Eu son Marcos Besada, son concelleiro aquí de Son Viveiro, tamén candidato pola provincia de Lugo, xunto con outro compañeiro de aquí de Viveiro que tamén vai intervir hoxe, Bernardo, ademais de Yolanda Díaz, que nos acompaña hoxe tamén, deputada nas Cortes. Temos a Paula tamén, dunha agrupación, dunha coalición tamén do sur da provincia de Sober, de Agroma Sober, tamén candidata número 2 pola provincia de Lugo, e a noso candidato, Luís Villares, o próximo presidente da Xunta de Galicia. Ben, eu simplemente por poñernos a todos en cintura do que vamos a explicar hoxe, as nosas propostas, as nosas ideas, que son eles os que de verdade vos las van a desgranar. Eu simplemente quero contarvos a miña motivación personal por participar neste proxecto que é o que hoxe chamamos En Marea, que fai xa nas anteriores eleccións autonómicas empezou a sonar aquela gran coalición nas que creemos, a través de AGE, Alternativa Galega de Esquerdas, que foi, digamos, aquel xermolo que hoxe nos ten aquí, e contra, por dicirlo así, contra o que se ven facendo habitualmente, o que nos teñen acostumados os nosos políticos. Aquí somos xente que facemos, non dicimos, queremos facer contra a xente que quere dicir. E aquí en Marea ten cabida todo aquel que queira facer. Como a min, que son unha persona pois que atopouse cunha realidade do seu país que estaba sendo totalmente vilipendiado. E aí está a miña gran motivación personal, da defensa do noso patrimonio, da defensa das injustizas e poder aportar pois dende a humilde participación que supón como cidadán integrarse nunha formación política. Porque dadevos conta, a política, ao igual que a economía, son fundamentales na nosa vida. O leva sendo desde das antigas civilizacións, a política e a economía. Hoxe por hoxe afastada da cidadanía, totalmente alonxada do noso. E temos moito que dicir en política e en economía. E parece que non lo queren roubar, non nos queren deixar participar nesas cuestións. E sempre hubo que facelo. Xa o dicía Platón, o prezo de desentenderse da política é chegar a ser gobernado polas peores persoas. É dicir, se xa este pensamento había fai miles de anos, eu non son historiador, non quero ofender a ninguén que o sepa ou que o saiba máis fehacientemente, pero se xa daquelas había esta teima, como podemos permitir a chegar hoxe en día a que os nosos benes foran secuestrados deste xeito? Entón, a pregunta, como onte voulle a robar ao meu compañeiro David, que está hoxe aquí sentado, con este panorama que el desgranou moito máis dentro do personal, como non vou a participar en Marea? Como non vou a estar aquí termando do noso futuro, do futuro do meu fillo e do futuro do fillo de moitos de vós e das persoas que estades hoxe aí sentadas? Necesitamos construílo e necesitamos facelo con ilusión. E esa ilusión está hoxe representada nesta persona que teño a miña esquerda, que é Luís. Unha persona que é capaz de aglutinar todas esas pequenas diverxencias que nos poden dar a xente de izquierdas, porque somos así, máis libres pensadores, bohemios, chamádenos se queredes. Pero temos un común, e ese común xa vai sendo hora de xuntarnos. E hai que darlle gracias, entonces, a Alberto, a Núñez Feijóo, porque gracias a él nos estamos voltando, nos estamos coexionando para votalos dunha vez por todas. E a partir do 25 de setembro, este home que está aquí a miña izquierda vai liderar un proxecto de país. Así que, sen nada máis, deixo vos con Yolanda.
Bueno, boas noites xa, un placer estar en Viveiro, sabedes, ou algúns dos amigos e amigas que están aquí, que casi esta terra é como miña, porque son ferrolana, porque estamos moi pertos uns dos outros e, sobre todo, porque este pobo e o meu pobo ten vencellos dabondo para definir un mundo e un país colectivo e moito mellor. Por tanto, un placer estar con vos hoxe en Viveiro, sobre todo nun día no que arrancamos ou vamos chegar ao ecuador da campaña electoral. E mirade, eu estou feliz. Cheguei onte de Madrid e me preguntaban en Madrid, Yolanda, que vai pasar? Eu lles dixen, o que vai pasar é que a alegría, a frescura, o saber, o maxisterio, a decencia, a xente de ben vai gobernar a Xunta de Galicia. O noso Luís vai chegar a Caetano e vai dicirlles que nós somos a xente do pobo, que nós somos os fillos e as fillas dos traballadores, que nós somos os fillos e as fillas dos pensionistas que teñen a tristura non de non poder chegar a fin de mes, sino de ter as pensións máis pequenas do conxunto do Estado. Temos a alegría de decirlles que queremos un país nos que as mulleres podamos ser nais e tamén podamos ter vida propia e podamos incorporarnos ao mercado de traballo e podamos tamén disfrutar e lecer, porque as mulleres somos seres humanos. Díxenlles tamén que tiñamos unha grande honra, unha honra que reflicte perfectamente Luís. Non hai mellor candidato no noso país, non hai mellor candidato en Galicia. Temos un home culto, un home formado, un maxistrado que se puxo ao carón da xente deste pobo. Creo, sinceramente, que non todas as organizacións teñen esta decencia ou esta dignidade de termos ao Luís que nós sabemos que está deste lado con vos e que vai ser o futuro deste país. Pero mirade, eu pídovos un esforzo grande, queda aínda moito tempo e hai moito partido que xogar. Temos que dicirlle á xente que hai que votar ao Partido Popular deste país, porque o Partido Popular é ese mesmo do que non sae nas imaxes de Alberto Núñez Feijóo, que semella agora é un home que vai de camisa branca. Alberto Núñez Feijóo forma parte dese mesmo Partido Popular que forma parte da corrupción do conxunto deste país e do conxunto do Estado. Fixádevos, nos papéis de Bárcenas, na que se leva a acusación popular, hai unha peza relevante que ven xustamente de Galicia. Unha parte sustancial da financiación irregular do Partido Popular ten marchamo galego. Non é menor que Pablo Crespo fora un dos dirixentes que levaba o cotarro da financiación irregular do Partido Popular. Non é o caso Rita Barberá, é o caso de Mariano Rajoy. Non é decente que o Partido Popular poda seguir dicindo en Galicia que esta é como unha illa na que aquí sempre gañan. Nos lle dicimos que vai ser a xente a que limpe de corrupción ao Partido Popular e limpe e vote da Xunta de Galicia a Alberto Núñez Feijóo. Insisto, a corrupción deles é unha forma de goberno. Para eles é unha forma de gobernos. Dalles exactamente igual a corrupción, dalles igual a rexeneración democrática, non lles importa. O único que queren é que non lles afecte nos resultados electorais. E este pobo Viveiro, a xente do común, ten que dicir que non queremos que nos saqueen, que esa corrupción consiste en privatizar recursos, sacar recursos do público para finalmente privatizar a sanidade, privatizar a dependencia, privatizar o servicio público de emprego, privatizar a educación e, sobre todo, incorporarnos recortes, repagos e pobreza para o conxunto das nosas xentes, dos nosos fillos e das nosas fillas. Por tanto, temos unha urxencia vital, que é gañar estas eleccións. Temos a decencia de dicirmos que, claro, que somos quen de poñer este país patas arriba, porque temos propostas. E mirade, na comarca na que me atopo, quero sinalar que vai haber cambios. Sabedes que temos empresas moi relevantes en Galicia, sectores productivos moi relevantes para nós, no sector naval, no sector primario, o sector gandeira, o sector da pesca, cos que hoxe estivemos en Compostela, e, por suposto, grandes empresas, como é o caso da Alcoa, que, como ben sabedes, están a piques de desaparecer non as empresas, sino os centos e centos de postos de traballo que hai tras de sí por unha política nefasta que practica tanto o Ministerio
de Industria como a Consellería do señor Conde. E fixádevos, en Madrid presentamos moitísimas iniciativas, mesmo algunhas as sacamos con éxito, o coñecen os traballadores e as traballadoras da Alcoa, como é o caso de cambiar, de mudar o sistema enerxético que temos no noso país, pero de xeito moi particular, ese maldito sistema chamado de interrumpibilidade que non serve para as necesidades das grandes empresas consumidoras de electricidade. É o caso das empresas electrointensivas. Non sirve o sistema que nos incorporan. Fixádevos, Alemaña e outros países teñen como mecanismo complementario o sistema de interrumpibilidade, pero o sistema tal e como está concebido no noso país e no noso estado de xeito estructural non fai máis que xenerar enormes beneficios para as grandes multinacionais das enerxía e, por suposto, poñer en xaque a grandes empresas que, obviamente, se non teñen certezas respecto do que vai pasar, claro que o seu fin pode ser inmediato. E mirade, nestes días xustamente estábamos preocupadas porque veíamos que nin siquiera tiñan a ben convocar ou publicar os lotes de enerxía que iban sacar a concurso. Pedimos inmediatamente, pois hai como 15 días, unha xuntanza coa Secretaría de Estado de Industria e pedímola tamén ao señor Conde, aínda conselleiro en funcións. Certamente teño que dicir que a secretaria de Industria rapidamente se puxo en contacto con nós e púxonos inmediatamente unha cita para reunirnos con ela e tratar este tema que afecta a comarcas e ao noso país de maneira esencial. Ben, que ten pasado? O que ten pasado é que o señor Conde e o señor Alberto Núñez Feijóo chamaron a Madrid e lle dixeron que, obviamente, coas xentes de Marea non se reuniran. Pero vos sabedes ben que o que vai cambiar agora é que cando Luís, cando Paula, cando Bernardo, cando Marcos, cando moitos homes e mulleres, Antón, Manolo Lago, Luca e moitos outros gobernen a Xunta de Galicia, a diferencia vai a estar que eles van a arranxar os problemas que temos no noso país. E por qué? Porque temos dabondo recursos para poder gobernarnos por nós mesmos, porque non queremos un país no que se venda o leite por baixo do seu prezo de custe. Por tanto, amigos e amigas, remato co meu querido Lois Pereiro dicíndovos que fagamos a pequena reflexión de que lado estamos, dicía el, pois estamos do lado no que sempre estivemos, do lado da xente do común, e como el decía, emprendamos a sabotaxe, poñamos todo patas arriba para dicirlles que hai Marea, que temos a Luís Villares, que temos os mellores homes e mulleres e que a partires do 25 de setembro en Galicia se van respetar os dereitos fundamentais. Queremos teito, traballo e, por suposto, pan. E tamén as mulleres queremos pan e rosas. Queremos un mundo digno no que as Carmelas, como a miña filla, o Nuno de Marcos e a súa compañeira podan dicir que son galegas, que son galegos, que somos galegos e galegas de nación e que temos dereito a vivir con dignidade no noso pobo. Adiante, hai Marea! Os homes da Ilustración, porque eran casi todos homes, dicían que os povos, cando se vulneran neles os dereitos fundamentais, teñen a obriga de rebelarse frente a eses gobernantes. Deixovos con un deses homes, Bernardo, que vai dicirvos que nos rebelemos colectivamente para cambiar este país. Adiante, Bernardo. Ben, boas tardes a todas e todos. En primeiro lugar, darvos as gracias por achegarvos a este fermoso Teatro Pastor Díaz a escoitar as propostas desta Marea Galega chamada a mudalo todo. En segundo lugar, gustaríame explicar por que estamos aquí neste novo espacio político chamado En Marea. Estamos aquí por unha razón central que eu penso que nos une a todos, é un eixo vertebrador, e esa razón é clara e contundente. Queremos expulsar do goberno galego ao señor Alberto Núñez Feijóo e ao Partido Popular de Galicia.
Estamos aquí para devolverlle a dignidade ao noso povo, para garantir que Galicia volva a ser un país xusto, como dice o lema, no que todas e todos teñamos as mesmas oportunidades. Un país que recupere o pulso polo futuro, logo de estar 8 anos abandonado á súa sorte. Estamos neste proceso da Marea Galega porque este espazo supón un sumatorio de moitas forzas e moitas persoas a título individual, moitos esforzos colectivos, tradicións políticas diferentes en pé de igualdade. Igualdade real como punto de encontro da esquerda transformadora, da esquerda galeguista, da esquerda nacionalista e internacionalista e un futuro que leve o cambio político e social ao noso país. Tamén estamos xente aquí, como a nós, ou como a xente de Son Viveiro, que nos pasado nos enfrentamos nas urnas, pero que agora somos capaces de demostrar que é posible traballar e camiñar xuntos cara a un obxectivo común, que podemos deixar de lado pequenas diferencias e matices para enfatizar todo aquilo no que nos une. Este exercicio de dignidade de milleiros de galegas e galegas estou convencido de que marcará un antes e un despois na política galega. Pero tamén estamos aquí para defender, como non, os intereses de Viveiro e da Mariña de Lugo, espazo vital no que desenvolvemos as nosas vidas e no que queremos seguir traballando e construindo o noso futuro. Estamos comprometidos coa Mariña, co seu futuro, que ten que pasar por atender as necesidades básicas desta comarca, para min, a máis dinámica de toda a provincia de Lugo. Unha comarca abandonada á súa sorte polo Partido Popular, comezando polo desvío da A8 a Vilalba, para que puidéramos ir visitar tranquilamente a tumba de Fraga, como se fora un faraón exipcio que facía esas esfinxes para que foran visitadas e a xente se acordara del. Seguimos tamén pola paralización da variante de Viveiro e as obras apuradas do tramo do corredor de Celeiro a San Cibrao. Ali traballan noite e día, para que se vexa movimento durante as eleccións. Traballan de noite, na noite negra, coa estrada negra, como negro é o futuro da Mariña se goberna o Partido Popular outros 4 anos máis. Téñenos abandonados por tren. O FEBE parece o tren chuchú das festas, coa diferencia que o tren chuchú é un pouco máis alegre. Teñen abandonado o noso mar. Danos unha subvención para facer o barco, danos unha subvención para desgozar o barco, cada vez menos flota, cada vez menos postos de traballo. Desde Marea apostamos por un reparto xusto das cotas e apostaremos pola creación de valor engadido a todos os produtos do mar. E apostaremos claramente para que non nos volva a pasar o que pasou anteriormente con Conservas Alonso. Defenderemos os postos de traballo na nosa terra. E a pesar de todo este abandono do Partido Popular, eu digo que son optimista. Estamos a tempo de cambiar de goberno xa. Estamos a tempo de abrir o dique norte de Alcoa. Estamos a tempo de crear un cinto industrial en Alcoa, de apostar por un turismo sustentable e un plan turístico específico para a Mariña. Estamos a tempo de devolverlle ao Hospital da Costa a dignidade e o poder de decisión que tivo no pasado e que entendemos que ten que seguir tendo no futuro. Estamos a tempo de rescatar as privatizacións dos servicios sociais, como, por exemplo, a residencia de Viveiro. Estamos a tempo tamén de facernos cargo, como debería de ser, da parte correspondente á residencia de Ribadeo. Aínda estamos a tempo de sanear integralmente as rías de Viveiro e de Foz, de dragar o porto de Foz. Estamos a tempo de apostar pola innovación, as ideas das mozas e mozos desta comarca. Estamos a tempo de apostar polo rural, polo desenvolvemento forestal e agrícola dos concellos do interior da comarca da Mariña, como Alfoz, Mondoñedo, Valadouro, Ourol e demais. E eu, en definitiva, teño claro que estamos a tempo e coa forza de todos vós, co liderazgo de Luís Villares, un home de Lugo, preparado, con capacidade, ilusión e ganas por liderar o cambio en Galicia. E dígovos, en definitiva, que estamos a tempo e para iso somos precisos todos e todas nós. Pídovos que empurremos todos e todas para convertir esta marea na marea viva máis grande do ano o próximo 25 de setembro. Moitas gracias. Deixo-vos a continuación con Paula Vázquez Verao, número 2 da candidatura por Lugo.
Boa tarde e grazas, Bernardo, compañeiro de trincheira municipal. Sabemos moitas veces o difícil que é facer política dende os concellos e seguímoslo intentando. Eu veño do sur, de Sober, xa dixeron, do sur da provincia. Gustaríame, certo é que me gustaría vir moito máis a Mariña, pero xa vos explicou Bernardo como están as infraestructuras. De certo que en Marea o que quere vertebrar este país a través de transporte público, a min hoxe resultaríame imposible vir aquí en transporte público, ben sabedes na Mariña como está esa cuestión. O que estamos aprendendo estes días que estamos a candidatura movéndonos por todo o país, no noso caso por esta provincia, aprendemos moitas cousas. Aprendemos, por exemplo, onte en Foz tivemos un debate riquísimo sobre modelo forestal, sobre o xeito de cambiar un turismo que só é estacional para facer que sexa unha verdadeira fonte de riqueza durante todo o ano, que sexa un turismo respetuoso. Son debates que damos durante esta campaña, porque esta non é unha campaña só de mítins, é unha campaña de debate. Eso é riquísimo, porque eso é en Marea. En Marea non somos máis nós, as persoas que estamos aquí sentadas, que vos, as que vides escoitarnos. Por eso vos pedimos que despois do 25, cando teñamos a posibilidade dun goberno xusto, con Luis Villares de presidente, que sigades aquí, que sigades empurrando, que sigades aportando ideas e que nos sigades turrando das orellas cando consideredes. Eso é en Marea. En Marea é que as persoas que queremos deter esta destrucción do Partido Popular non só vayamos o 25 a votalos con B, porque vayamos votar con V a En Marea, senón que teñamos a ilusión, as ganas de seguir construindo este país en conxunto. Pois decía que aprendíamos moitas cousas, pero tamén neste deambular polo país o que nos damos conta é do nivel de destrucción a que chegamos tras os 4 anos do desgoberno do PP. Hai 4 anos eu estaba aquí neste mesmo auditorio con Tamara, que creo que non está, pero está aquí Churi, non? E dicíamos, ela e máis eu, que tiñamos 28 anos e respectivamente levábamos ela 15 días e eu 30 días cotizados. Fixádevos. Seguro que hoxe nos poñemos a contar 4 anos despois, tampouco a situación que temos é esperanzadora. Seguimos con traballos precarios, seguimos con longas tempadas no paro. Vos dadevos conta como as mulleres deste país, con esa situación, con salarios inferiores aos homes por o mesmo traballo, podemos decidirnos a ter fillos. E no noso caso fixémolos, porque quixemos nós, non porque Feijóo nos estimulara a natalidade, non? E menos do xeito en que Feijóo estimula a natalidade. Sabedes que estes días están presumindo o Partido Popular, eu escoitos na radio os seus anuncios, están presumindo de apoio á familia. Eu quería ensinarvos cal é gráficamente o apoio á familia que fai o Partido Popular. Sabedes que nos agasallou as mulleres que este ano tiñamos un bebé con unha caixa finlandesa adaptada á idiosincrasia gallega, claro. Cal é esta idiosincrasia? Só se me ocurre que é a idiosincrasia do insulto que Feijóo nos adica ás mulleres galegas, porque sabedes que a caixa finlandesa trae dereitos para as mulleres, trae a posibilidade de conciliar, como dicía Yolanda Díaz, porque non só queremos pan, queremos rosas tamén. E esta caixa xa non sirve para deitarse. Aquí os pobres bebés non, creo que non. Esta caixa trai cueiros, 2 mostras, non vai a ser que gastemos demais, non? Están aplicando austeridade tamén ao berce, non? Non podemos, cos salarios de miseria que temos dos máis baixos de Estado, non podemos afrontar ese gasto de cueiros por moitas esmolas que nos den. E ademais pedimoslle ao Partido Popular que rebaixe o IVE, porque está o IVE de cousas tan básicas como os cueiros, como as compresas, como produtos de higiene, está ao 21% cando son produtos e bens básicos. Podemos seguir mirando o que trae unhas gasas que están sin usar, como vedes, porque é que se desmantelaban nada máis intentar usalas. Señor Feijóo, gran metáfora da sanidade galega. E máis aquí, Ben o sabedes no Hospital da Costa, como dixo Bernardo, ben sabedes que perde a súa capacidade de decisión. En Marea realmente o que quere, ademais de rescatar a sanidade pública, de deter esas privatizacións de servizos, quere que as cuestións relevantes se decidan nas áreas sanitarias que tiñamos antes, nesas áreas comarcais, porque onde está a poboación é onde pode reclamar que eses servizos sexan de calidade. Se centralizamos en Lugo, o que fai é permitirlle maior capacidade de negocio ás empresas que queren rapiñar eses servizos públicos e, ademais, desligar a sanidade da poboación. Temos, pois, un babeiro do Gadis, temos unha colonia, o señor Feijóo danos mostras
prohibida a venta, ademais, de colonia, unha colonia dunha gran superficie comercial que, ademais, o que fai é utilizar o leite como reclamo. Aí tamén acertou o señor Feijóo para ensinar cal é a política do Partido Popular a respecto do leite galego. Vou rematando, poderíamos enseñar un montón de cousas máis. Temos un libro en galego, grazas por este agasallo, en serio, señor Feijóo, que é un bo agasallo, pero que lástima, que mágoa que non se corresponda con manter a gratuidade dos libros de texto. Sabedes que neste inicio de curso as familias con nenos e nenas están empezando o curso pois coas débedas ata aquí. Non pode ser que estudarse sea un luxo, señor Feijóo, non pode ser. Temos un CD de cantos de Berce en castelán, a política do PP en canto á lingua, pois aquí a temos tamén. En fin, poderíamos seguir vendo esta caixa desmantelada, xa queda como hipótese da política do señor Feijóo. Ten tamén infusións relax, será para que esquezamos a nosa situación precaria. Pero o partido... O Partido Popular esqueceu un agasallo, esqueceu meter aquí na caixa un elemento que traemos aquí, que é un billete de tren. Sabedes para qué? Para que os nenos e nenas que nazan, como sigan as súas políticas, terán que emigrar, como fai gran parte da mocidade deste país. Esa é a verdadeira política natalista, señor Feijóo, que a xente non teña que emigrar, que teñamos salarios dignos, condicións de vida dignas e que poidamos decidir se temos fillos ou non. Aínda que ben mirado o feito de que teñamos este billete, eu creo que yo vou a dar a Luís para que yo entregue ao señor Feijóo, porque será o billete que o mande fora o 25 de setembro. Será o billete que o poña fora porque esta situación non se pode soportar, non podemos volver dentro de 4 anos a dicir que temos os mesmos traballos precarios. Sigamos con esta ilusión, sendo en Marea todas e todos. Luís Villares vai vos falar agora, vai vos desgranar o noso proxecto de país e vai a derrotar Alberto Núñez Feijóo nas urnas. Boa tarde, amigas, amigos, boa tarde, Viveiro. Con gusto lle levarei ese pasaporte á emigración a que nos someteu durante todo este tempo. E a maleta tamén, que boa falta lle fará, que vai recollendo os trastos. Hoxe Feijóo non dixo nada. O candidato do Partido Popular non dixo nada. Hai que insistir en que é o candidato do Partido Popular porque se empeñaron en borrar completamente o logotipo dos cartéis. Debe ser que teñen medo a que os vinculemos con que les son. Algúns non renegamos de quen somos, pero outros sí que parece que teñen moitos motivos para esconderse. Por iso en vano buscaredes o logotipo do Partido Popular, nin o signo, nin nada, porque está todo completamente agachado. Está todo completamente agachado porque hoxe volvemos a coñecer, casi podemos dar un diario de campaña cas novas imputacións, a nova imputación de outro señor máis do Partido Popular, de Rus, o presidente da Deputación de Valencia. A mí non é que me importe máis ou me importe menos, pero dado que Feijóo forma parte da dirección estatal do Partido Popular e, polo tanto, forma parte da dirección dese partido e ese señor está imputado, pois ten un novo imputado máis deste partido completamente corrupto, con doble P, de Partido Popular, non? A nos pouco máis nos dá, non nos dá igual, pero é o pasaporte que llemos dar con ese billete, como outros billetes a partir do día 25. É unha nova imputación que xa non nos sorprende. Esta mañá tivemos un debate na cadena SER a que tampouco o candidato popular Atila Núñez Feijóo non veu. Non veu. Fronte a isto, claro, nos preguntámonos no momento, tiñamos a oportunidade de plantexar a derradeira pregunta e dirixirlle a algún candidato, e diriximos ao candidato ausente, preguntamos ao candidato ausente cal era a razón de non vir, cal era a razón do silencio. Tiñamos el silencio dos corderos e tenemos el silencio de los peperos. Despois de estar 7 anos...
7 anos facendo falcatruadas por todo o país, agora nos impón a lei do silencio. A mesma lei do silencio que impón nos medios de comunicación públicos, impedindo a pluralidade, impedindo a diversidade política que caracteriza este país, impoñendo a lei do silencio monopolizada única e exclusivamente pola súa forma de ver a vida e a súa forma de desfacer e de destruir a vida e a política galegas. Pero para pouco máis lle vai dar a conto, porque a partir do 25 temos outro plan. Ese outro plan, expuxeron os meus compañeros que me precederon na súa palabra, é o plan de En Marea, é un plan de compromiso, un plan de indignación e un plan de compromiso. Non falarei xa hoxe das razóns que me levaron a min a dar este paso á política, porque non foron distintas as que vos moveron a todas e todos vos a estar hoxe aquí, sentados aquí no atrio ou sentados nas butacas. Foi pasar da indignación ao compromiso, foi dicir, abonda xa, non podíamos seguir aturando máis, porque sabíamos as que nos estaban facendo e non queríamos que nos seguisen facendo xa nunca máis. Por lo tanto, o xesto da indignación ao xesto do compromiso. Pero isto forma parte do ADN de Galicia e dos galegos como constante na nosa historia. Revolvémonos contra os señores feudais nas revoltas irmandiñas para que non nos seguisen asoballando. Revolvémonos cando chegou a francesada polas armas contra os franceses, levantándonos e constituindo a primeira xunta superior do Reino de Galicia, precedente da institución que hoxe é a sede do autogoberno manciñado por Atila Núñez Feijóo. E houbo máis revoltas, e houbo máis mareas. Fai agora 100 anos, e disto podedes presumir ben en Viveiro, a primeira gran marea galeguista constituíse nas Irmandades da Fala para declarar, comandada polos irmáns Vilar Ponte, que Galicia se constituía a partir dese momento e para sempre nación que quería ser dona de seu, do seu futuro, do seu destino, e que non quería que nunca máis gobernasen por ela. Ese xesto de dignidade desa gran primeira marea galeguista chega hasta nos hoxe. Por lo tanto, non somos máis que continuadores dun xesto continuo de indignación que dá lugar a un xesto continuo de compromiso. Xente como os irmáns Vilar Ponte podían vivir moi tranquilos, pero decidiron dar un paso adiante, non conformarse co que vían, dar un paso adiante en defensa non solamente dos seus intereses, senón dos intereses colectivos do noso país. Unha experiencia seguida por Luis Tubío, tamén outro vivariense que foi exemplo de compromiso. Foi exemplo de compromiso e dignidade ca súa lingua, foi o primeiro profesor de Dereito que deu aulas en galego na Facultade de Santiago nos anos 30, de forma regular. Unha persoa comprometida cuns ideais de democracia, uns ideais de xustiza social que En Marea comparte e que lle valeron no seu momento o seu exilio. Unha persoa que ten sido, que foi no seu momento un dos maiores referentes no ámbito da diplomacia, que levou incluso a diplomacia da democracia republicana polo mundo adiante e que despois, solamente despois de moito tempo, puido volver á súa propia terra. Exemplos de indignación, exemplos de compromiso non nos faltan en todo o país, non faltan nestas terras. Exemplo de compromiso que continuou. Aínda non hai xa demasiado tempo histórico co tema do nunca máis, cando as galegas e os galegos salimos ás rúas, non solamente para berrar, sino para manchar as mãos de chapapote, facendo aquilo que o goberno non facía, que era defender os intereses do seu país. Indignación e compromiso que o 15M non foi máis que un continuador desta constante histórica do conxunto social e do conxunto nacional, que nunca se conformou con indignarse, sino que decidiu sempre comprometerse. E por iso a xente que conformastes aquí en toda a Mariña e en todo o país, candidaturas de carácter municipal, candidaturas ciudadanistas, fostes un exemplo de compromiso, de que non era suficiente con indignarse, de que era necesario comprometerse, dar un paso adiante, non polo de un, sino polo de todos, polo da xente do común, porque había moito en xogo, había en xogo para empezar a propia dignidade individual e a dignidade colectiva como pobo. Exercicio de dignidade que comezamos a exercer nos concellos onde gobernamos as mareas do cambio que hoxe están integradas neste gran proxecto que é En Marea. En Marea xa comentaron un proxecto político que aúna distintas sensibilidades de carácter organizativo, de carácter político, de carácter ciudadanista, afiliacións de carácter individual, como a mesma miña, da que me declaro fillo da confluencia, directamente. Un proxecto herdeiro dunha indignación feita a compromiso, nesta doble clave histórica de reivindicación dun proxecto nacional para Galicia, en clave de defensa comprometida e clara de xustiza social e de democracia,
e clave clara de defensa, xustiza social e democracia que plasmamos en cada unha das ofertas programáticas que vos vimos a presentar hoxe aquí. Algúnas delas xa explicadas, unha posición firme e decidida de Marea por defender a Alcoa dentro da estrategia de defensa dos nosos sectores productivos e dos sectores industriais. Reclamamos por medio do Grupo de AGE unha subasta inmediata. É un sistema que non nos gusta, é certo, porque aparte sabemos que existen directivas europeas sobre electricidade que noutros países están funcionando e que aquí, polos intereses dos cárteles da electricidade, non funcionan porque teñen secuestrado o goberno de España. E iso fai que as nosas industrias non sexan competitivas, única e exclusivamente pola avaricia dos que despois acaban traballando no Banco Mundial ou nos consellos de administración das grandes empresas. Por lo tanto, esa defensa e, ademais, a necesidade de garantir todos os postos de traballo como requisito mínimo de vinculación de todas as subvencións. Reclamamos tamén nesta clave a defensa das transferencias en materia de portos de interese xeral para que podamos decidir sobre o porto de San Cibrao, non solamente para o seu uso agora restringido a non poder utilizarse de forma comercial, sino para poder estender tamén ese uso conforme os intereses estratégicos do noso país na vía industrial, para complementar as infraestructuras que xa foron comentadas antes de carácter viario e ferroviario, no carácter viario, para acabar co corredor hasta Viveiro, para compensar a defensa que fixeron, non por facer de menos a ninguén, sino para acabar o establecemento da rede de infraestructuras viarias, e tamén as ferroviarias para o tráfico pesado, tanto de aluminio como de madeira, que neste momento está estragando a rede viaria existente e que podría canalizarse perfectamente polo sistema ferroviario. Por iso reclamamos un sistema de cercanías propio para Galicia, a reivindicación completa da competencia e a asunción, polo tanto, para a vertebración dos espacios comarcais, dos espacios urbanos e interurbanos e a conexión de carácter industrial para poder ter unha industria máis competitiva. Apostamos tamén, e unha das propostas que expoñemos hoxe públicamente, unha política de clústers empresariais e de clústers industriais realmente efectiva para o noso país. Concretamente, agora que estamos na Mariña explicando en relación a Alcoa, para garantir o pechado da cadena de produción e de transformación do aluminio para que as industrias de transformación non abandonen o país, ou para que implanten aquelas que ainda non se están producindo aquí e non teñamos que exportar o aluminio en bruto, podamos acabar de manufacturarlo aquí, porque sabemos que é o que xenera o maior valor engadido. Por iso, dentro desa política de clústers, é o noso apoio completo a todo o sector industrial, tamén neste caso de Alcoa, ao sector de aluminio, para poder levar a cabo esa transformación. E, entre outras cousas, como? Mediante unha política axeitada de promoción de solo empresarial e de solo industrial, mediante a creación dun banco de parcelas industriais, rentabilizando e optimizando todo o solo industrial que neste momento está inoperativo en Galicia, entre outras cousas, porque faltos dunha estrategia de carácter territorial, o goberno galego hasta este momento, o goberno de Atila, se dedicou única e exclusivamente a poñer solo industrial nos concellos dos seus amigos, pensando que a finalidade era facer solo en si mesmo, e non dotalo de industrias, cando non sabemos que é necesario poñer en conexión as industrias principais, as industrias auxiliares, as industrias primarias, as de transformación, para poder ter un sistema acabado de transformación industrial en Galicia. E iso foi o que nos negaron hasta ahora. Comentouse tamén aquí, dentro da riqueza natural, que é unha riqueza tamén productiva e que é unha riqueza turística, o saneamento completo das rías e a execución completa dos dragados conforme a parámetros ambientais e productivos exixibles e desexables nas rías tamén as do norte do país. E apoio tamén o sector do cerco para que non o sector do cerco e o manufactureiro tamén, para que non sigan pasando cousas, non volvan a pasar cousas como as conservas de Viveiro. Finalmente, e esta tarde tuvemos unha reunión todavía ca xente do Hospital de Burela, co comité de empresa, co comité de personal, trasladarlles, como lles trasladamos, en primeiro lugar escoitando, porque é un dos signos definitorios da Marea, a capacidade que temos de escoitar a xente, e a partir de aí trasladarlle tamén as nosas propostas. Nós entendemos o país como unha totalidade e entendemos o país en clave de solidaridade e de xustiza social. Por iso, para nós, é imposible non concebir unha comarcalización completa dos servicios en todo o país para que todas as comarcas teñan igualdade de oportunidades na prestación e na recepción de servicios básicos. Servicios básicos que para nós son de carácter sanitario, de carácter educativo, de carácter asistencial e de carácter laboral, para establecer oportunidades de vivir con dignidade no conxunto do país, para que todo o mundo saiba que vai poder dispoñer nunha distancia razonable, en un tempo razonable, de todos os servicios básicos
para poder vivir con dignidade na súa propia comarca sin ter que marchar dela. E iso nos concerne tamén en relación a toda a comarca da Mariña, da Mariña Occidental, Central e Oriental, e tamén neste caso nunha estruturación sanitaria correctamente dimensionada. Unha das súas propostas é acabar ca distribución territorial que se fixo dos Sergas nos últimos tempos, que as supostas áreas de xestión integradas, que realmente o que foron áreas de inicio, de precarización de servicio para a súa posterior privatización mediante o desvío á sanidade privada de algo que nos correspondía porque era noso, porque era esencial, porque era un dereito fundamental como era a sanidade e como era o dereito á saúde. Algo que nos roubaron e non permitiremos que o fagan a partir do día 25. Por eso comprometemos unha correcta dimensión, non solamente o Hospital de Burela, sino tamén o restablecemento dunha rede de atención primaria básica de carácter especializado para que todo o mundo teña acceso en igualdade de condicións con independencia do lugar onde viva a estes servicios de carácter esencial. Estas son algunhas das cuestións que nos entendemos que son esenciais para poder crear, para poder concebir, para poder pensar un país xusto. Un país xusto que temos que reconstruir de como non o deixou Atila Núñez Feijóo. A necesidade de reconstruir tras 7 anos de desgoberno, a necesidade de construir un país xusto, porque un país xusto defende a súa vivenda e defende o dereito á vivenda para a xente. Esta mañá o reclamábamos no debate, si ten que haber reformas que as haxa, as que sean necesarias para garantir que a vivenda sexa un dereito fundamental. 39 persoas son desafiuzadas, 39 familias son desafiuzadas cada mes en Galicia a día de hoxe. Non está garantido este dereito esencial. Eso é un país xusto. Porque un país xusto está orgulloso da súa lingua. E Alberto Franco Feijóo prohibiu explicar as matemáticas en galego para que as nosas nenas e os nosos nenos non puidesen aprender a nosa lingua, para que as nosas Luisas, os nosos Xés, os nosos Brais, os nosos Nunos non puidesen crear e medrar na nosa lingua. É iso xusto? É ese o país que queremos? Evidentemente non, por eso estamos aquí. Que dirixente de que país democrático normal lle nega medicamentos aos seus cidadáns? Hai xustiza nun país onde se lles nega medicamentos aos cidadáns que necesitan eses medicamentos para restablecer a súa saúde? Queixábase moito Puigfaga, o escudero do caballero ausente, do cobarde político que é Atila Núñez Feijóo esta mañán, de que o xuíz non admitía adiante a denuncia presentada polas asociacións de vítimas da hepatite C por homicidio imprudente. E tuven que contestarlle, non, perdona, ata que acabe o auto, ata que acabe a instrucción, está aberta a causa e non se califica o delito, se investiga por uns feitos e se está investigando tanto por homicidio imprudente como por prevaricación. E prevaricar significa dictar unha resolución inxusta, sabendas de que é inxusta, e denegar a medicación inxustamente, única e exclusivamente para cadrar as contas a final de ano, e aínda presumen de austeridade. Que país é este? Un país xusto non presume de facer recortes para quedar ben ca troika. Un país xusto non malvende a sanidade pública. A día de hoxe, os servicios informáticos e os servicios de información dos pacientes, as historias clínicas están privatizadas nunha multinacional, Indra, que despois pasa os datos a outra multinacional para saber cal é o perfil patolóxico das pacientes e dos pacientes de Galicia para despois vender en réximen de monopolio os medicamentos do sistema sanitario galego. A patoloxía foi o goberno que tivemos hasta agora. Un país xusto non abusa das súas mulleres. Un país xusto non abusa das súas mulleres. E levamos 5 ou 6 días de campaña e Baltar síguese paseando do ganchete de Atila Núñez Feijóo hoxe por los Peares, con total impunidade, sin que ninguén lles diga, non, perdone, vostede vai do ganchete dun acosador. Por canto tempo máis vai andar vostede do ganchete dun acosador? Por canto tempo máis vai a permitir esa imaxe da desigualdade do machismo? Por se alguén ainda non o sabe, están a disposición vosa en internet as grabacións que todo o mundo pode escoitar como Baltar, o presidente da Deputación de Ourense, pedía favores sexuais a cambio dun enchufe na Deputación Provincial, abusando dunha situación de necesidade dunha muller. É isto xusto? E que non pase nada, e que non dimita a ninguén? Que non cesen a ninguén?
Iso non é un país xusto. Un país xusto non denigra os seus maiores. E José Luis Saavedra Lestal, alto cargo do Partido Popular aquí na provincia de Lugo e hasta o agosto do ano pasado membro do Consello de Radio e Televisión de Galicia, do seu Consello de Administración, polo tanto, 3 anos despois dos feitos, tamén está para ver en YouTube os vídeos como carrexaba a vellos e a vellas con Alzheimer para votar nas eleccións de 2012 e aquí non emitiu ninguén. Un país xusto non pode ser manexado como unha mala empresa na que se vota aos traballadores. Un país xusto non pode entenderse manexado como unha empresa que deixa marchar a súa xente, que vota aos mozos e as mozas a emigración. Un país xusto debe tratar o país como que é unha gran familia na que non se deixa ninguén atrás. Si hai, repártese, e se non hai, repártese aínda máis para que ninguén pase fame. E non se bota ninguén da casa porque non haxa, senón que nos apretamos todos para que ninguén pase frío. Un país xusto non se resigna a perder os dereitos roubados, non se resigna ao paro, non se resigna á corrupción, non se resigna á desigualdade, ni se resigna ao machismo. Un país xusto loita, que é o que estamos facendo aquí para todas e todos vós, loitar. Sí, entérate, Atila Núñez Feijóo, loitamos, rebelámonos, non nos rendimos. Un país xusto rebélase contra a corrupción, como é o caso. Un país xusto ten libros de texto gratuitos para que todas as nenas e nenos podan estudiar en igualdade de condicións e as familias non asuman uns custos insoportables cada vez que empeza o curso. Un país xusto aposta pola innovación para non botar a súa mocidade. Un país xusto non soluciona a crise con recortes, senón con investimentos productivos. Un país xusto coida as árbores e non as queima cada brao. Un país xusto loita polo seu rural, polo seu leite, pola súa pesca. Un país xusto loita pola súa industria, loita pola cultura, loita pola súa lingua. Non proíbe, non esconde a súa lingua. Por se queda algunha dúbida, unhas cuestións que firmaremos na primeira xunta de goberno, cando gobernemos a partir do día 25, será levantar a prohibición de explicar as matemáticas en galego. Un país xusto cree na xustiza social, na igualdade de oportunidades, na capacidade de vivir con dignidade na propia terra, de non se deixar atrás, de non se deixar ir por ninguén atrás. Nós creemos nun país xusto, creemos un país xusto que goberne para todas e para todos e que non goberne para os amigos traficantes de miseria. Queremos un país xusto para todas e para todos, porque somos a marea, somos en marea, vimos en marea, non nos rendimos, recuperaremos para vós o que xa era voso, recuperaremos a dignidade para este país, recuperaremos a dignidade porque queremos, porque sabemos e porque estamos decididos a facelo. Non vos rindades, non pasedes por menos, venceremos nós, hai marea!